Moi bo día a todos e a todas. Gracias por asistir, como cada venres, a esta rolda de prensa na que paso a darvos conta dos asuntos máis importantes que vimos de aprobar en Xunta de Goberno. E precisamente, falando de asuntos da Xunta de Goberno, hoxe aprobamos a licitación dunha nova actuación para mellorar a rede provincial de estradas, que, como vedes, é unha tónica de todas as xuntas de Goberno. E, concretamente, nesta mañá aprobamos a licitación dos traballos para mellorar un tramo de preto de 3 km na LUP 2104, que é a que vai dende Portadornas a Lameiro, por Xiano, concello de Friol. Conta cun investimento de case 73.000 euros e as obras van a consistir na apertura de cunetas, na reparación dos desperfectos e a repavimentación entre o inicio da estrada e o punto quilométrico 2689. Consideramos que esta é unha actuación relevante porque a estrada vertebra a parroquia de Xiá, que, como sabedes, é unha das máis importantes do concello de Friol. E, por outra banda, tamén nesta Xunta de Goberno aprobamos a adxudicación dun contrato por importe de 134.241 euros para a prestación de diferentes servizos veterinarios na granxa Galloso Castro. En concreto, estamos falando da contratación dun servizo de urxencias 24 horas, do servizo de podoloxía, de programas de prevención do tratamento de coxeiras e problemas podais por un importe de 63.415 euros. En este caso, a adxudicataria é Servizos Veterinarios Meilán SLP. E tamén contratamos un servizo especializado en reproducción e mellora xenética para o desenvolvemento do control reproductivo da granxa por un prezo de 70.826 euros. En este caso, a empresa adxudicataria é XNS-ET Veterinarios SL. A duración deste contrato vai a ser dun ano, contando cunha posibilidade de realizar 2 prórrogas anuais máis, sen que se pase dos 3 anos no conxunto. E hoxe foi unha xunta de goberno breve, así que estes son os asuntos máis importantes, porque, como sabedes, tuvemos que modificar a data da anterior e iso fai que se xuntara moito con esta, polo que temos menos asuntos. Así que, se non hai preguntas, moi ben, pois moitas gracias e boa fin de semana, que parece que saiu o sol. Moi ben.